O campo de fútbol do Complexo Deportivo da Fieiteira será acondicionado. O Concello de Ribeira vende a adxudicar unha actuación de mellora do campo, coa intención de crear 2 almacéns, que serán destinados ao uso dos clubs que utilizan as instalacións, e estarán situados debaixo da bancada do campo de fútbol. Cun investimento de 28.506 euros, as obras foron adxudicadas á empresa Domínguez Arias e Hijos S.L. A actuación está cofinanciada pola Vicepresidencia de Consellería de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza. As novas dependencias terán unha superficie útil de case 50 metros cuadrados e unha altura superior aos 3 metros. Un proxecto técnico que foi elaborado polo arquitecto municipal, que prevé pechar e acondicionar 2 dos cubículos existentes no lugar en cuestión. Ademais, vaise urbanizar a plataforma de acceso ca construción dunhas escaleiras e disporase dun pasamans de protección. Unhas obras que mellorarán a calidade deportiva do complexo e que axudarán os usuarios da Fieiteira a desfrutar do deporte.